Boas, contamos connosco con Manuel Lorenzo Varela, candidato á alcaldía do Concello de Chantada por INTA. Benvido. Hola, boa noite. Bueno, como están indo estes días de campaña? Pois a verdade é que eu coido que moi ben, un pouco xa casi cansados de percorrer zonas do Concello de Chantada, pero bueno, isto é unha cousa que a min particularmente me gusta moito, relacionarme cos veciños como se fai día a día, e nestes momentos, pues, visitándoos a todos e falando con eles e explicando que se fixo un pouco e o que pretendemos facer nos próximos 4 anos polo Concello. Cal é o segredo dunha boa campaña? Penso que o segredo dunha boa campaña é ter un equipo de xente perfectamente unido, singularmente que sepa traballar axeitadamente en distintos ámbitos, como pode ser as relacións ca prensa, as relacións cos cidadáns, tanto da vila como do medio rural, e, bueno, ter as cousas claras para exporllas á xente que o perciban con toda claridade. Eu penso que é fundamental, desde o meu punto de vista. A tenor disto, como definirías o equipo de INTA de cara a estas eleccións do 24 de maio? Pois o equipo que se configurou en INTA eu penso que é altamente profesional, é un equipo que non necesita da política para vivir dignamente desde o primeiro hasta o último da lista, que moitos de nós xa temos bastante experiencia no mundo da política, o cual nos permite dedicarlle tamén tempo aos outros compañeiros que se acercan por primeira vez e que, de alguma maneira, facemos un pouco de instrutores, que non lle fai moita falta, pero é, digamos, unha relación de experiencia e novedad que tratamos de singularizar o mellor que poidamos. Ben, pasamos a falar do que foron estes 4 anos de goberno. Como os valoras? Estes 4 anos de goberno foron moi difíciles, diría eu, non? Difíciles porque collemos os fundamentais anos da crise a nivel xeral, incluso a crise a nivel das familias e das institucións todas, non? E nos particularmente ao chegar ao Concello nos atopamos tamén a finales do ano 2011 que tiñemos sin pagar en torno a 3 millóns de euros de facturas, non? Entón, tuvemos que ir no 2012 a un pago a proveedores de 2.600.000 e pico euros e outros casi 500.000 pagados por fora porque non eran cuestións que podían entrar no pago a proveedores, non chámese como pode ser unha deuda de 130.000 euros para pagar festas, unha deuda incluso coa sociedade de autores de 20 e tantos mil euros, algunha sentencia que tuvemos que facerlle fronte e pagara tamén. Entón, o que está claro é que nos encontramos nunha situación agobiante, por así decirlo. Eso non nos permitiu facer grandes cousas, ni moito menos, pero, bueno, afortunadamente, terminado o ano 2014, non queda unha factura sin pagar no Concello de Chantada, e máis, e a partires de agora, e cando se configura a próxima corporación e se faga unha modificación presupuestaria, pois se pode facer unha modificación presupuestaria de 650, 700.000, que temos máis ou menos a conta botada con respecto a esas cifras, e para invertir, non só xa para pagar débeda, porque o que está claro é unha cousa, hasta que este Concello non deu unhas, digamos, cifras axeitadas, todo o diñeiro que nos dera remanente de tesorería a finales de ano tiñámoslo que dedicar a amortizar débeda. Ahora non é a situación é totalmente distinta e eses 650, 700.000 poden pasar a invertir. Evidentemente, o problema da débeda condicionou todo o programa electoral, equivócome? Está claro, indudablemente nos repasamos o programa electoral noso e aínda que saliron por aí informacións que non se atiñen á realidade, nos fixemos unha valoración e cumprímolo en torno a un 68%. E de feito era a responsabilidade que tiñades, non? Era unha responsabilidade ca ciudadanía. Indudablemente, cando te presentas a unhas eleccións, o que pretendes é cumplir ao 100% o programa, pero, bueno, debido a esa situación de penuria económica é imposible facerlle fronte, e máis, tuvemos que hasta forrar diñeiro hasta en bolígrafos, non? O sea que fixemos unha relación de aforro que tuvemos que facer entre todos, un plan de axuste para facerlle fronte a eses pago a proveedores e que, bueno, nesta situación estamos salindo a flote e para que nos entenda todo o mundo, se fixéramos
outros 4 anos de aforro como fixemos istes, estaríamos deixando o Concello prácticamente cunha deuda de 500 ou 600.000 euros, non? Pero eso non se pode facer durante moito tempo, porque o que está claro é que a cidadanía hai que seguirlle prestando servicios. En este intre, por exemplo, o medio rural, que estamos traballando arreo nel e que vamos a invertir unha boa cantidade de diñeiro para repasar pistas que estaban en unha situación lamentable, e tamén se vai a adxudicar concretamente, me parece que o 26, 27 deste mes, unha relación de pistas que se fan con diñeiro de Agader a través de fondos europeos, con unha participación da Diputación e o IBE que o ten que pagar o Concello, e, bueno, vamos a dar un repaso importante ao Concello de Chantada que o merece moito, non? Hai cidadáns que consideran que este goberno de INTA non fixo todo o posible polo Concello. Que lles dis? Ben, nós traballamos nas distintas áreas todo o que podemos. Eu podo decir unha cosa, concretamente, na área de servicios sociales, o que se fixo foi aumentalos. Hai quen dice que, bueno, pues, que por habitante que o Concello de Chantada que está invertindo pouco diñeiro, que son, parece, en torno a 78, 80 euros, non? Hai que darse conta dunha cosa, que estamos incluso por encima dun Concello cercano, que é o de Monforte, con máis do doble de población que o de Chantada, con 3 ou 4 euros de inversión menos por habitante en servicios sociais. O que hai que enviar é concellos con pouca poboación, con moita poboación envellecida, pois sí que teñen que invertir moito máis en servicios sociais, non? Pero, bueno, concellos de mediana población, como pode ser o de Chantada ou de Monforte ou este tipo de concellos, teñen moito máis xente nova, entonces, indudablemente, se invirte menos en servicios sociais para a xente maior, para entendernos, pero porque contamos con moita xuventude, afortunadamente, e con xente de mediana edad tamén. Cando o diñeiro escasea, fai falta ser máis innovadores e creativos, verdad? Indudablemente, nós estuvemos aí traballando, bueno, pues, con temas de turismo que non habíamos traballado hasta ahora, que estuvemos traballando con campamentos de verán, que hasta ahora nunca se habían feito tampouco, e que empezamos a traballar con eles e que teñen un éxito rotundo. Traballamos tamén en zonas de medio ambiente co equipo de jardinería e con poucos recursos, pero penso que dunha maneira axeitada, como foi facer unha gran reforma na área das piscinas, outra reforma no Parque da Feira dotándolle de caucho para que non, que era unha demanda que tiñan as máis desde fai moito tempo. Reparamos cantidade de fontes e espacios públicos pola medio rural, incluso nos atrevemos a remodelar unha casa como pode ser a de Costoira, que era unha casa bastante grande, onde había vivendas incluso para os profesores, e se lle deu unha volta e está en unha situación inmellorable, por así decirlo. Entendo, polo tanto, que ahora o tema económico está prácticamente resolto e agora é o momento de ir a máis. Está clarísimo, e eu, se nos presentamos a estas eleccións despois de ver os resultados que nos empeza a dar a economía do Concello, que gracias aos recursos que ten, digamos, propios e outros recursos que lle veñen dados por ter o Salto de Belesar onde está, por ter o Parque Eólico, que son uns recursos que che chegan ao final do ano que dice, bueno, pues con isto xa pago bastantes servicios dos que teñen os ciudadanos, entonces vaiche quedar diñeiro para devolverlo en melloras e en servicios. O que está claro é unha cousa que a nos gustaríanos, e a min particularmente, devolverlle aos veciños, a toda a veciñanza do Concello de Chantada, tanto da vila como das parroquias, digamos, ese apoio que se nos deu nas anteriores, e que contamos que incluso sea maior nestas eleccións para, con ese diñeiro que afortunadamente agora vai a ter o Concello durante os próximos anos, devolverllelo en servicios e en millora e en calidade de vida. Cales son os principais problemas que ten o Concello agora mismo? Principales problemas do Concello, eu diría que non son distintos aos de outros concellos. Me empezaría polo emprego, e aínda que non é unha, digamos, competencia propia e directa do Concello, o que está claro é que calquer tipo de axuda que surge xa da Xunta, da Diputación, e que teña que participar o Concello, agora está en condicións de participar en planes de emprego, porque ten capacidade económica para participar, e esa sería unha das importantes melloras que se deberían facer neste eido. Se me permites, que se pode facer para resolver ese problema tan importante? Por resolver ese problema, facer un apoio, digamos, incondicional a todas as empresas que se instalen no Concello, non? Sobre todo no polígono. Aí hai, digamos, presentado neste momento dous proxectos de movimento de terras para dúas posibles industrias importantísimas que se fala que podrían estar creándose por encima dos 100 postos de traballo. Nos estamos
pero arreo e estaríamos dispostos a volcarnos nese senso, non? Como vimos facendo caladamente desde fai máis de ano e medio, non? Como se pode conseguir que as empresas realmente veñan a Chantada, que Chantada sexa atractiva para esas empresas? Penso que o Concello de Chantada é conocido máis alá das nosas fronteiras por muchísima xente, non? E, en todo caso, este Concello ten unhas cualidades excepcionais. Está no centro de Galicia, o centro de Galicia, no seu momento, e o corazón de Galicia que se adicou a Chantada e que está registrado, digamos que marca un pouco onde está Chantada, as cualidades que ten Chantada, o entorno que ten Chantada, zonas das ribeiras, zona de montaña, a riqueza que ten, digamos, agrícola e sobre todo gandeira, a riqueza vitivinícola. Estamos nas mellores condiciones de acceder e recuperar e crear, digamos, hasta un viveiro de empresas. Entendo que outro dos problemas é o do sector rural, o que está padecendo unha grave crise. O sector rural, que indo outro día participei nunha reunión de sindicatos e alcaldes, concretamente no Concello de Monforte, e falábamos ali a tumba aberta do sector lácteo. Está pasando uns momentos complicados e difíciles. Creíase que cando se terminara das cuotas que se iba a estar mellor, ao parecer é distinto, pero bueno, isto tamén son ciclos, e ali o decía unha persona experta na materia, que a ciclos malos veñen outros bons, non? E o que hai que prepararse para competir con todos os outros países europeos e intentar darlle valor engadido aos nosos produtos, que o noso leite non marche para ser envasado en Valladolid ou incluso en Andalucía, darlle valor engadido, e que sería moi importante. O que se chama o proceso de transformación, verdad? Está claro, de coller un litro de leite e transformalo en yogur ou en queixo, estarlle arrimando un valor tremendo, moito máis, o doble ou triple do que costa en producción. En resumo, en que sectores se debe sustentar o desenvolvemento económico do Concello de Chantada? O desenvolvemento económico do Concello de Chantada, se empezamos por as riquezas económicas que ten este Concello, serían desenrolar o máximo que se poida a riqueza no sector gandeiro, no sector vitivinícola, o viveiro que dicía o de empresas, ocupar o polígono máximo que se poida e estar pensando que dentro de uns meses, un ano ou 2 anos, que é necesario facer xa non a segunda, sino a terceira ampliación do polígono industrial. Desde ese punto de vista, e creando, en torno a 350, 400 postos de traballo en Chantada, estaría, digamos que de maravilla. E con respecto ao turismo, que me dis? Con respecto ao turismo, aí está algo que a mí me parece que vai a ser tremendamente definitivo para o desenrolo do turismo nas comarcas estas, ou na comarca da Ribeira Sacra, e é o Camiño de Inverno, que está a punto de ser declarado como ruta xacobea, e en torno a eso, en torno ao medio ambiente que temos, ás ribeiras, ao patrimonio, á cultura, a todo que esa riqueza que temos en Chantada, eu penso que estamos nas mellores condicións de que en torno ao turismo teríamos que estar creando tamén moito posto de traballo. Considera, Inta, que se pode comunicar mellor a imaxe de Chantada, que se pode crear todavía máis valor desde o punto de vista turístico? Eu coido que sí, e o que está claro é que a través das redes sociales, pódese, eu en algúns veráns, sobre todo no mes de agosto, encontrome que algunha xente que me venga a saludar e que eu non a coñezo e que me dice: usted é el alcalde de Chantada. Sí, es que le vi en Nueva York, en Facebook, o sea que, e o que máis se ve por aí precisamente o Facebook é o de Tele20. A min faloume xente de Estados Unidos, de Chile, de Argentina, dice, oye, que me conocían a través do Facebook de Tele20, o sea que incluso este medio de comunicación, que para min é importantísimo, se coñece Chantada, non? Bueno, ese é un dos nosos obxectivos, ademais, non só informar, senón dinamizar a imaxe de Chantada polo mundo. Exactamente, entonces a través da televisión local, que é unha sorte tela, non? E das redes sociales, eu penso que estamos nas mellores condicións de chegar a toda calquer rincón do mundo. Ben, outro dos problemas que preocupan moitos cidadáns é o despoboamento.
a fuxida de cidadáns da vila, non? Sí, o que está claro é que eu acórdome no 99 que habíamos empezado aquela legislatura con 17 concelleiros, hoxe estamos en 13, precisamente por haber baixado de 10.000 habitantes. E un documentaba outro día, desde aquel ano 2000 hasta ahora, son 15 anos concretamente, e estuvemos baixando casi por cada ano 100 habitantes, e iso non hai máis que ver os nacementos que se producen ao longo do ano e os falecementos. Por outro lado, no eido da cultura e do ocio, plantexades algo interesante no programa? No programa noso, digamos que no eido da cultura queremos participar conxuntamente, incluso cos colexos, en transformar certas actitudes da xuventude para desarrollar esas mentes xuvenís hacia o futuro, traballar desde a Casa da Cultura con máis actividades para os cativos e para a xuventude. Queremos tamén empezar a traballar moito máis directamente ca xuventude e propoñemos incluso que hasta ahora non habíamos feito nunca unha festa da xuventude, igual que facemos a festa dos maiores, facer unha festa da xuventude, pero con eso non se solucionan os problemas, non? Damos unha serie de medidas que penso que van ser de un impulso definitivo para esta xente. Bueno, como resumirías o modelo que quere INTA de Chantada? En 3 palabras, por exemplo. Pois crecemento, calidade de vida e os millores servicios posibles. Ben, xa para rematar, por que consideras que a xente de Chantada debe votar INTA nestas eleccións? Pois primeiro dicía un pouco ao principio, pola experiencia que temos xa en labores de goberno desde fai tempo algúns, por a cualificación que teñen todos os componentes da candidatura para, insisto, traballar por prestar os millores servicios posibles aos nosos cidadáns e porque nos poden falar ali onde nos encontren sin problema ningún. Eu penso que hai algún equipo que fala de un concello con portas abertas, eu penso que o concello de Chantada máis abertas as portas non as pode ter, e ali, bueno, pois calquer ciudadano que se chegue vai ser ben atendido polo alcalde, polos outros compañeros, polos funcionarios, e calquer persona que queira consultar calquer tipo de facturas de documentos, ali se lle enseña a todo o mundo sin tapujos ningunos, está claro. Ben, pois finalizamos aquí esta entrevista, moitísimas grazas por vir e moita sorte de cara ás vindeiras eleccións do 24 de maio. Por moitas gracias a Tele20 por darme esta oportunidade e espero que sexa desa maneira. Moi ben.